Os nacionalistas recollen nunha moción a necesidade de engadir unha excepción á rúa comprendida entre as fincas do Couto e de Aguiar, que actualmente é de sentido único. Os vehículos tan só están autorizados a subir por este treito, co que os coches fúnebres non poden baixar directamente á igrexa co resto da comitiva nos enterros. Esta rúa é unha rúa de dirección única, en dirección ascendente, en sentido ascendente, de maneira que cando hai un óbito, para baixar do tanatorio ata a igrexa, os servizos fúnebres teñen que facelo bordeando pola rúa Fernández Varela, de maneira que os seus familiares non poden acompañar ao difunto. Na proposta que se debaterá no próximo pleno, o BNG propón que se manteña o actual sentido de circulación, agás para os servizos funerarios que poderán circular en sentido contrario en momentos puntuais. Como é unha rúa de pouco tráfico, realmente pensamos que non debería haber ningún inconveniente para que se permita de maneira excepcional os servizos fúnebres acceder á igrexa do castelo en sentido descendente para que así os familiares poidan acompañar en todo momento o coche fúnebre. Pensamos que é algo razonable e que será aprobado neste pleno.